Ai, quedei sen batería. No, no. Sí. Ah. No. Quedei sin batería. Abúrrome. Eu tamén me aburro. Que facemos, Mercedes? Eu que sei. Sin teléfono, que facemos? Que facemos? Podíamos falar de algo, non? Falar? Pero falar de que? Pois non sei, de cando éramos pequenas. Lembras os avós Xan e Matilde? Claro que me lembro. Os avós estaban sempre falando un co outro. É verdade. Sempre alegres, ou case sempre, porque tamén pasaron das súas. Con todos. E si estivera aquí a avoa Matilde, xa estaríamos a rir e a facer xogos de roda. E se estivera aquí o avó Xan xa estaríamos a bailar e a rir coas súas historias de cando era novo, lémbraste? E moceaba coa avoa Matilde porque no condado sí que se baila de verdade, dicía el, todo fachendoso. E a avoa Matilde diríalle con voz enfadada: Diso nada, Xan, de verdade, báilase na miña terra, no Courel. Sí, sempre estaban a rifar que se os mellores bailadores estaban no Courel, que se estaban no condado. Pero eran brincadeiras. Con estas disputas pasábano ben e facíanos rir a cachón. É unha mágoa que non estén xa con nós. Pero non están. E agora xa non sabemos falar uns cos outros. Sempre máis atentos aos que están do outro lado do móvil que os que están preto de nós. Mercedes, teño unha idea. E se lle facemos hoxe aquí unha homenaxe aos nosos avós, lembralos tal como eran, cos seus xogos, os seus bailes, as súas competicións, de quen era que bailaba mellor. Que che parece? Paréceme moi ben, pero como imos facer eso? Pois non fixemos teatro cando éramos máis pequenas? Ai, sí. Pois eso, facemos un pouco de teatro. Facemos Ti eres o avó Xan e eu son a avoa Matilde. Sí. Pero sí, con esta roupa Bueno. teremos que caracterizarnos como eles, non? Ai, xa sei, aquí no baúl. Imos ver, porque aquí era onde mamá guardaba as cousas deles. Ti crees? Sí, A ver. sí, vamos buscar, a ver que hai aquí. Home, isto ten moitos colorinchos, pero eu non sei, eh? Eu non sei, isto non. Isto debía ser do avó, non? A ver. Por aquí, pero eu non teño gaita para sacar por vale, aquí. Vale. Pois non, Esto non o poñas, non o poñas. Dáme vergoña. Ti estás seguro que aquí son as cousas dos avós? Porque eu non sei, eh? Home, ela non nos ensinaba esas cousas, non? Non sei, non sei. Pano. Ah, as, Ai, eu atopei a os zapatiños da avoa. Ai, ai, ai. A ver si me sirve. A ver si sirven a min tamén. A ver, a ver. Ah, ah. Tiño os pés pequenos e eu tamén. Ah, que ben me queda. Que máis hai por aquí? Ai, ai, ai. Non ten botóns isto. Mira. Que lle botón? A A ver, garabata. que atopaches? A garabata do avó. Axeítame, que eu non sei por garabatas. Bueno, eu tampouco teño moita idea, pero malo será, a ver. Eu creo que sí. Mira Que ti tal ven? que elegante era noso avó. A ver que máis hai por aquí. Ai, mira. Ah, Unha saia. Oye, o que atopei o chapeu. Eh? Mira, a saia fai xogo. Mira ti que presumidos eran, eh? Eu creo que xa estou, eh? Ti estás? Eu estou tamén, sí. Veña, empezamos o teatro entón. Eu son Xan e son do lugar máis lindo do mundo, o Condado. A comarca do Condado, que vos parece? Fago ben? Veña, agora ti, agora ti. Eu son Matilde e veño do lugar máis bonito do mundo, as montañas do Courel. Cala que vai ser máis bonito que o Condado Courel. Bo. Ai, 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 para seres o avó Xan, fáltache algo. No, isto Sí, non o sí, poño, fáltache eh. algo. Vou ver se encontro aquí con que amañar eso. Espera. Ui. Que me vas facer? Xa te estou vendo, que eu te coñezo. Que vas coñecer? O noso Xa sabía avó eu. tiña un bigotiño. O bigote non me gusta. Que sí, que sí, que che queda moi ben. No. Sí, tiña un bigotiño. Eu creo que sí. Bueno, quedoume un pouco raro dun lado, pero Xa ves. Pero eu creo que sí De que por riba torcido. Bueno, que lle imos facer? Ás Ai. veces as pinturas non saben Non me como pintes que. tanto. Sí, eu creo que así. Eso, avó Xan, cravadiño. Mira que mala, eh? Vas a ver ti. Eu tamén sei unha cousa que tiña agora. Xa sei o que che vou facer. Prepárate. Eu estou preparada. Pois a nosa avoa tiña uns coloretes nas fazulas ben bonitos, que Ti ti crees? es moi pálida. Así estás moito mellor. Pois eu non lembro tal, eh? Ti estás segura que a avoa tiña coloretes? Segurísima. Pois Aquí está moito mellor así. A Matilde está moito mellor así, isto pinta pouco xa, eh? Hai que comprar un novo. Ah, sí. Bueno. <laughs> Bastante ben. Pois, sabes o que che digo? Que? Non me Que vas pintar a mí O avó tamén tiña Non coloretes. tiña. Sí que tiña uns coloretiños así, que se lle puñan así, pequechiños, pequechiños, pequechiños tampouco nos imos pasar. Agora sí que es o avó Xan Con bigote cravado. e coloretes, eh? A ti tamén xa che vale. Que vamos tamén ao teléfono. O noso avó Xan era de aquí, xa vos dixen, era de Rubiós, do condado. E traballaba como serrador, porque nesta zona hai moitos serradoiros, sabedes? Matilde, E Matilde? viu ca súa familia de mociña a vivir ao condado, onde o seu pai atopou traballo como serrador. E nunha noite de serán coñeceu a Xan, que era un mozo moi guapiño e risoño, e pronto se encontraron moi a gusto falando e, sobre todo, bailando. E que sabedes, antes para divertirse a xente nova e non tan nova bailaba moitísimo. Bailaba nas festas, bailaba nos seráns, e aos nosos avós, como lles gustaba moito bailar, fixéronse moi bos amigos. Iso sí, cada un deles decía que os seus bailes eran os millores. Así, Xan aprendeulle moitos bailes e xogos a Matilde, e Matilde fixo o mesmo con Xan. Queredes aprender esta tarde os bailes e xogos de Xan e Matilde? Sí, apetécevos? Eu, Sí. a partir de agora, vou ser Matilde. E Mercedes vai ser Xan. Xan, convídaos. Queredes bailar aquí neste torreiro moderno con nós? Os bailes de Xan e de Matilde? Pois veña, imos levantarnos e facer unha roda, unha rodiña, dámonos as mans. Hola, amorzinho. Os que estades por aí Todas, sentados, todas as que estades. Animádevos a vir. Xa veredes, son cousas Veña, faciliñas que todo veña, o mundo amigos, pode vinde. bailar. Vinde. O único que tedes que ter é ganas e meter a vergoña Ganas de aquí no peto, divertirse. esconder a vergoña e a bailar. Veña, facemos unha roda grande. Bueno, Matilde e todos. Aquí bailase, bailábase, agora xa non se baila tanto, un baile xogo moi divertido que se chama o xogo da carrasquiña. Coñécelo, Matilde? Eu non. E vos coñecédelo? O xogo da carrasquiña? Non vos sona de nada? Non? Bueno, pois eu vou ensinalo porque ten unha cantiga moi doada de cantar e o baile tamén é moi fácil e divertido. Empeza así. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. Eu canto unha vez e vos repetides comigo e con Matilde. Matilde, repites despois de que eu cante, vale? Sí. Veña. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. Agora. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. Baixa los ollos en terra, todo o mundo fica admirado. Baixa los ollos en terra, todo o mundo fica admirado. O Matilde sacude a saia, o Matilde levanta o dedo. O Matilde sacude a saia, O Matilde levanta o dedo. Dame un beixo, Mariquiña, que eu che darei un abrazo. Dame un beixo, Mariquiña, que eu che darei un abrazo. Xan, que é un beixo? Como non sabes o que é un beixo? Non. É isto. Ah, un bico. Vos sabíadelo, verdade? Sí, pero como non sabes o que é un beixo? Pois non, eu chámolle bico. E esta cantiga ten cousas moi boas, eh? Eu xa quero ver o baile. Ai, o baile tamén. E acaba así. Ai, que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos. Ai, que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos. Vale, pois agora vamos co baile. O baile empeza así, temos que darnos as mans. É importante que teñamos parella. Imos ver si somos un número par de persoas. Eu teño a Matilde, que é a miña compañeira. Aí podemos estar en tres ou dous. Podedes facer unha parella de tres. Que sí, non hai problema. Unha parella de tres. Vale. Por aí temos. Por qué? Que se voy con Roque. Vale. Sí? Vale, vos os tres. Veña. <laughs> A primeira cousa que facemos é quentar os xeonllos e os brazos. Entón facemos así, pa baixo, pa arriba, abaixo e arriba, abaixo e arriba. O xogo da carrasquiña, eu xogo así ao lado. O xogo da carrasquiña, eu xogo así ao lado. Baixa os ollos en terra, todo o mundo fica admirado. Admirado? Vai. Estirámonos ben arriba, estiramos ben alto, ben alto, ben alto. Sí, cos máis pequenos igual soltamos as mans mellor. E quedamos abrallados. ¡Ah! E cando di baixar os ollos na terra, vamos intentar chegarlle aos pés. Chegamos aos pés. Sin dobrar o xeonllo. Moi ben. Todo o mundo fica admirado. Arriba. Moi ben. Cando di o Matilde sacude a saia, que temos que facer? Pois sacudir as saias, calzas e o que teñades postos. Pero tamén podemos meternos cos veciños e facerlle así, sacudirlle a saia ao veciño. E sacudimos aquí os pantalóns que se o veciño a un lado ao outro. Sí? Despois di, o Matilde sacude a saia, o Matilde levanta. Levantar a saia era mellor, verdad? Facía así, cho, pero non é. E levanta o dedo, entón imos erguer un brazo, apuntamos pa arriba e repetimos. O Matilde sacude a saia, o Matilde levanta o dedo. Eu normalmente levanto un e logo o outro, para así vamos quentando as dúas partes do corpo, vale? Como queirades. Despois é a parte do beixo. Dame un beixo, mariquiña. E damos un beixo. ¡Mua! Ou dous, ou tres, os que queirades, non vos pasedes moito tamén, eh? E ao outro lado damos un abrazo, xiramos para outro que está do outro lado. ¡Ai, un abrazo! <laughs> Entón, o bico á parella e o abrazo ao que está do outro lado. Non me queres dar unha aperta? Ai, non me dá un abrazo. No. <laughs> Teño moi mala pinta de xa, verdade? Xa, xa. Das metido o abrazo, vale, vale, graciñas. Despois de isto decía, ai que vida é a nosa dar beixiños, dar abrazos, verdade? Pois collemos a parella, os máis pequenos igual, así, coas dúas mans, e bailamos, bailamos xuntos. Normalmente o baile sería así, con tres pasiños para dentro e tres para fora. Ai que vida é a nosa. Un, dous, tres, un, dous, tres. Un, dous tres, un, dous, tres. Dar beixiños, dar abrazos. Si non saen os tres pasiños, damos voltas, xogades un pouco un co outro. Empeza outra vez. Empeza outra vez do principio. Pero eu quero un abrazo, eh? Ai, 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 non me van dar abrazos no. Preparados? Agora un poquiño máis rápido, vale? Que xa o sabemos. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. Baixa os ollos en terra, todo o mundo fica admirado. Baixa os ollos en terra, todo o mundo fica admirado. O Matilde sacude a saia, o Matilde levanta o dedo. O Matilde sacude a saia, o Matilde levanta o dedo. Dame un beixo, Mariquiña, que eu che darei un abrazo. Dame un beixo, Mariquiña, que eu che darei un abrazo. Ai, que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos. Ai, que vida é a nosa,. Dar beixiños, dar abrazos. Última vez moi rápido, veña, moi super rápido, super rápido. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. Baixar os ollos en terra, todo o mundo fica admirado. Baixar os ollos en terra, todo o mundo fica admirado. O Matilde sacude a saia, o Matilde levanta o dedo, O Matilde sacude a saia, o Matilde levanta o dedo. Dame un beixo, Mariquiña, que eu che darei un abrazo. Dame un beixo, Mariquiña, que eu che darei un abrazo. Ai, que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos. Ai, que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos. Moi ben. Ben, xa entramos en calor, que divertido, non? Sí. Ai, que ben o fixemos. Moi divertido. Eu sei un baile parecido. E chámase o Pai Paulino. E todos os mozos e as mozas o queríamos bailar. Por qué? Porque este baile permite cambiar de parella. Ah. E así podíamos bailar con todos e con todas sen dar que falar, porque antes a xente marmuraba moito. Por qué? Eran outros tempos. Así que imos con este baile, que é moi moi divertido. Dámonos as mans. Xente que non bailou aí pode vir bailar, eh? Non, Sí, non pasa nada, podedes entrar. A que roda estades aí está aberta. Agarrando da porta, que Vale. non cae. Entón, primeiro imos ir andando na roda. Andamos. Que eso témolo dominado, non temos problema ningún. E despois Bueno, a letra di danzar caracois. Os caracois danzan. Si, danzan. Vos vichedes danzar os caracois? Non. Alguén? Como poden danzar os caracois? Rodando. Rodando. Así? Podería ser. Como fas ti? Bueno, eu só os vexo nas miñas berzas, como as comen todas. Os nosos caracois van danzar do seguinte xeito. Danzar caracois, caracoliños danzare. Parécevos? Como así? Sí. Co Unha, dedín. dúas, tres, sí. Danzar caracois, caracoliños danzare. E despois di patiña torta. Entón, unha perna sobre a outra. Así cruzadas. Ai, que difícil. E dende este cruce vamos a dar unha volta. Iu! E Non sei por despois onde teño que dar a volta. Volven a quedar cruzadas, verdad? Pois damos outra volta a ver que pasa. Oh, e siguen cruzadas. Pois teño que saír de aquí. E como saio de aquí? Pois con un salto de cabra. Uah! Ui, E despois fago a cortesía. E despois da cortesía, que fago? Pois busco outra parella para bailar. Por exemplo, collo esta moza si quere vir comigo. Non, non quere vir comigo. Ti queres vir comigo? Vale. Buscamos outra parella e bailamos con esta parella, como nos apeteza. Vale? Todos, cada quen con unha parella distinta. Vale? E despois volvemos outra vez ao principio. Parécevos? Sí? Veña. Pois veña, imos co pai Paulino. Atentos. Atención, caracois. Patiña torta. Outra volta. Un salto. A cortesía. Con quen? Con quen? Ah. Buscade, buscade mira, alí aquel mozo, mira, tes alí aquel mozo. Mira, aquí, alí tes un mozo solo. Tes un mozo solo. Ai, xa non, xa non. Vente pa cá, vente pa cá. Roda. Roda. Veña na roda. Moi ben. Caracois. Patiña torta. Unha volta. Outra volta. Un salto. A cortesía. Buscamos, buscamos. Buscamos parella. Aquí estáis. Anda. Que guapo é. Bailamos as tres. Vamos á roda. Roda. Vamos á roda. A roda. Vamos. Os caracois. Patiña torta. Volta. Outra máis. Veña ese salto. A cortesía. Buscamos parella. Río. Teño que, Ou busca aí. teño que ir ao sitio. A roda. Veña esa roda. Esos caracois. Patiña torta. Outro lado. Salto de cabra. A cortesía. Buscamos parella. Por que? Aquí. Podemos aproveitar para preguntarlle o nome á nosa nova parella? Iria, encantada. Eu son Matilde. Roda. Moi ben. Xa acabou. Matilde, eu tamén sei unha que nos permite cambiar de parella. Sabes unha que nos permite cambiar de parella? Chámase o jarutiño. Espera, Jarutiño. Sí, o jarutiño. Onde aprendiches o jarutiño? En Cerdeira, na aldea de Cerdeira. Ai, mira ti. Sí, o jarutiño é moi bonito tamén. Podemos cambiar así como este que Pero está. eu non sei o que significa eso de jarutiño. Que é un jarutiño? Jarutiño, ti tamén. Ese jarutiño que Matilde non sabe nada. Jarutiño significa mozo ou neno, é unha palabra portuguesa que entrou no galego, porque xa sabedes que temos unha lingua, pero moitas variantes, non? Aquí por aquí nos falamos con geada, con algún seseo, que é o que Canta razón tes. Sí. Cando eu vin a vivir ao condado, pois había cousas que eu tiven que aprender a decir de outra maneira. Claro. Porque nós alí no Courel dicimos irmao. E aquí como decides? Aquí non decides irmao. Non dicimos irmao, dicimos irmán, irmán. E nós decíamos cais. E vos como decides? No, cais no. Cans con N, cans. Oh. E nós decíamos brao. Brao, oh, non. Bran ou bran con N, todo con N. Tampouco decíades alimachas. Alimachas, que son alimachas? Que palabra máis rara? Quen sabe que é unha limacha? Eu sei porque ela díxomo, porque senón tampouco sabía. Son lesmas, ou miña nai di lermias. Pois nós chamábamos de alimachas, imagínate. Pero bueno, a min chamaba a atención como falabades aquí e a vos como falaba eu Pero nunca tivemos problemas para entendernos. Verdad que non, Xanciño meu pichi? Pichi, que me estás chamando? Que é pichi? Que é pichi? Cariño! Ah, sí. Cariño, sí, cariño, gústame. A mí facíame moita graza cando ti me decías: agora que o sein, a boca che tapein. A bailar. Pois veña. Vamos co jarutiño entón. Que Como está, é? quen estaba cantando por aí o jarutiño? Este jarutiño. Ese. E que pasa? Que ten que haber unha persoa no medio, que é o jarutiño, é a nena ou o neno, o adulto, esa, que está soiño no medio. E non, ninguén quere quedar só no medio porque é o que non ten parella, non? É o que non está bailando cos outros. Entón, bueno, o que está no medio está un pouco triste. Pero bueno, como ten un pano, queres ir buscar un pano, Vou buscar Matilde? un pano. Sí. A ver se hai un pano por aquí. O que está no medio vai ter un pano. Vale? E pode bailar co pano. Entre tanto os outros... Ai, ese está moi ben, que ten corazóns. Cando cantamos este jarutiño que inda agora entrou, este, vos ides andando na roda. Cando chega a palabra lambón, na palabra lambón, parades e colledes rapidamente a parella que tedes ao lado. Sí? Agarrádesvos como antes estábamos facendo que... Estou buscando quen vai bailar comigo isto. isto. Que ten, non tes alí un home ao teu lado? Non, el ten parella. Aquí, vos sodes parella, non? Sí. Ah, xa teño, xa teño. <laughs> Todos tedes unha parella neste momento, agarrádevos ben. Si vedes o vídeo que colgou Monse neste momento na grabación de 30 anos atrás, agarrábanse a parella como si non houbese un mañán. Entón, no lambón facían así, ai! <laughs> Agarrábanse a parella. Por qué? Porque o que está no medio tamén quere bailar, entón vai roubarlle a parella, por exemplo. Toma. Eu roubelle a parella a Matilde e bailo coa parella que ela tiña. Pero ela non é tonta, entón vai buscar tamén outra parella. A quen lle damos o pano ten que cedernos o seu lugar. E rapidamente, ata que a música volta outra vez ao inicio, vale? Di, xa que vai roubada, xa que vai na man, todo ese tempo estamos cambiando sempre, pano por parella, vale? Faise continuamente. Continuamente. Só que queda no medio cando volta outra vez a música e este jarutiño, cando volta ao inicio, hai unha persoa que vai quedar no medio, que quedou soa. Vale? Queres empezar ti xa no medio? Veña. Veña, pois moi ben. Vamos entón co jarotiño. Roque, veña pa roda. Este Quero estar contigo, meteis o pano. Veña os dous aí, moi ben. Non importa. Veis pa aquí, Roque? Vamos meternos co jarotiño. Sí, podes, pero aínda non, hasta que di lambón, a palabra lambón. Rapaz que es garoto, rapaz que es pimpón. Ahora furta, furta que te la ocasión. Ahora se non furtas ficarás lambón. Collemos a parella rapidamente e bailamos. Moi ben, quen ten o pano ten que cambialo. Vai cambiando. Trae o pano aquí. Tes que cambiar, tes que pasarlo a alguén. Anda, tamo, baila con ela. Toma pano, vai buscar a alguén con que bailar. Cambia pano por parella. Cambiamos parella. Vamos cambiando pano, veña buscar alguén con que... Mira, quedas dúas. Veña rápido, que si non quedaste só no medio. Atención! Preparados, roda. Ah, que vamos? Roda. Veña, o jarotiño medio, que ten un pano vai co medio, facemos a roda e vamos meternos con el. Vamos meternos con el, facerlle cósegas. Vamos a roda, darnos a man. Pechamos a roda. Cuidado, se que. Atención ao palabra. Ficarás lambón. Collemos a parella rapidamente, bailamos coa parella que tiñamos. Cambiamos pano por parella. Damos o pano. Vamos rapidamente cambiando. Atención! Quen está co pano? Queda no medio. Vamos á roda. A jarutiña, veña, vamos á roda de nosas mans. Metémonos con ela. Déixalo beillar que inda non vello. Sinda non vello. Metémonos con ela. Vello o verde limón. Rapaz que es garoto, rapaz que es pimpón. Ahora furta, furta que te la ocasión. Ahora se En que palabra temos que coller a parella? Lambón. Lambón! Rapidamente collemos parella. Xa que vai roubada, xa que vai na man. Xa que vai roubada, xa que vai na man. Xa que vai Vamos cambiando pano por parella. Como? Xa que vai metida no meu corazón. Xa Moi ben. Veña, cambiando pano. O último que queda con pano paga as cervexas. Xa que vai na man, xa que vai metida Veña, vai cambiar o pano. Xa que vai metida no meu corazón. Vamos, quen queda co pano? Oh, moi ben, quedou ela. Grazas. Quen é a túa nai? O teu pai? Onde están? Somos os sinvergüenzas.. Xa sabedes que logo tedes que pagarnos as cervexas. Moi ben. Que tal? Gustou o garotiño? Gustou o garotiño. Pero agora é o momento do baile dos bailes. A Ribeirana, xa sei cal é este, así, adiante, atrás, adiante, atrás, atrás, patada, cruce, un, dos, tres. Non. O baile dos bailes non é a reveirana. O baile dos bailes é a muiñeira. Oh, pero si estamos bailando o mismo. Oh, entón a ribeirana é a muiñeira. É o mesmo. Ah. Miña nai chámalle ribeirana. Pois na miña terra é muiñeira. Pois veña, vamos, outro punto. No, para, outro punto, outro punto. Teremos que bailar con todos estos amigos e amigas, non? Pero non saben bailar. A ver, sabedes bailar a muiñeira? Ah, din que sí. Entón xa me calo. Pero hai alguén que non sabe, verdad? Que nunca bailachedes muiñeira, verdad? Pois imos facer unha muiñeira para que poidamos bailar todos, os que saben e os que non saben. A nosa muiñeira vai ter descanso, punto e volta, vale? Entón, descanso, pois, por exemplo. Tres pasiños pa dentro. Eso é superfácil, non? E tres pasiños pa atrás. Chupado. Tres pasiños pa dentro e tres pasiños pa atrás. E tamén vamos a darlle unha palmada. Un, dous, tres. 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 Este é un descanso. A ver, Xan, ponte outro descanso. Outro descanso. Un, dous, tres. E agora que fago? Ai, xa sei. Vou facer así, un descanso menos descansado. Un, dous, abro o pecho. Un, cos brazos abaixo, pa descansar os brazos. Un, dous, abro o pecho. Así, así cos brazos. <laughs> Abro o pecho. Un, dous, abro o pecho. Sabedes por qué? Porque vamos facer os puntos con abro o pecho. Pois sí, vamos facer un punto. Despois do descanso veñen os puntos. Entón, nos puntos, os brazos arriba, os dedos chiscan e os pés fan cousas, por exemplo, fan abrir, abrir, pechar, pechar, tacón, punta, xuntos. Abrir, pechar, tacón, punta, xuntos. Moi ben. Abrir, pechar, tacón, punta, xuntos. Abrir. Si estades moi ben. Pechar, veña, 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 tacón, estades aí, estades aí. Punta, xuntos. Outro punto, xa, veña. Veña, de abrir e pechar, verdad? Sí, sí. Abrir, pechar, tres saltiños e tres palmas ao mesmo tempo. Isto é superchulo, a que sí? Veña. Veña, vamos. Abrir, pechar, tres saltiños. Abrir, pechar e tres palmas. Tres saltiños. Abrir, pechar. Que tal? Xa o temos? Moi ben. Sí, verdade? A ver, había por aquí un mozo que dixo que sabía bailar. Sabes bailar? Sí, el. Faznos un punto, a ver. Un punto. Ui, eso xa é un picado, eso xa é complicado, non sei. Buah, pero pode ser pas voltas, podemos ir Sí, facendo así as eso voltas. vamos a facer nas voltas, vale? Eso vamos a facer nas voltas. E vamos a facer, pois, un terceiro punto que vai ser abrir, Abrir, iso xa o sabemos. pechar, Tamén. Estiro, encollo, xuntos. Abrir, pechar, estiro, collo, xuntos. Abrir, pechar, estiro, couce, xuntos. Perfecto. E nas rodas facemos o que fixo noso amigo. Como te chamas? Como? Enzo. Enzo, vamos a facer o que fixo Enzo. Vamos na roda facendo o que fixo Enzo. <laughs> É casi igual, casi. E si non nos sale moi así, podemos ir tamén así, que é máis fácil. Tamén. Podemos ir así, saltiricando. Ou podemos ir andando e marcando o mismo coas palmas. Pero claro, para bailar muiñeira hai algo fundamental que necesitamos. Sabedes o que é? O aturuxo. Sabedes aturuxar? A ver, non hai ninguén que saiba aturuxar? Un pouquiño. Como se aturuxa? Enzo, como é? Como é o aturuxo? Ah. Ninguén sabe aturuxar? Eu creo que sí. O que pasa é que tedes un pouco de vergoña. Teño vergoña. Non, pois mira, un aturuxo é os galegos de toda Galicia, non solamente os do Courel. Cando teñen moita alegría que está a punto de estoupar, pois antes de estoupar, botámola pola boca. Botámola pola boca como? Pois así. Ah. Eso é un aturuxo. Entón, como sei que tedes un poquiño de vergoña, eu vou contar unha, dúas, tres, vamos a aturuxar todos xuntos, e entón así, ninguén sabe quen o fai ben,. quen o fai menos ben, e atruxamos todos e todas. Preparadas? Veña. Preparados? Unha, dúas, tres. Perfecto. Pois no medio da nosa muiñeira imos aturuxar. Cando eu diga aturuxo, aí todos. Estamos listos? Sí. Estamos, estamos. Bueno, aquí están de descanso, po seguinte baile. Imos Están de ca castigo. nosa muiñeira. Preparados? Corpo de muiñeira. Corpo de muiñeira. Corpo de muiñeira. E que sone a muiñeira. E agora vén o punto, empezo eu, abro, pecho, tacón, punta, todos xuntos. Moi ben. Abro, pecho, abro, pecho, imos na roda. Para outro lado. Aturuxo. Veña xa, o teu descanso. Abro, pecho, Imos con paso, Xan. paso, abro, pecho, moi ben. Cha, cha, un, dous, abro, pecho, un, dous, abro, pecho. Parece aeróbic isto, eh? Agora o teu punto. Veña. Abro, Abro. Cha, tres, saltos, tres palmas. Abro, pecho. Moi ben. Traballando aí o ritmo, eh? Imos na roda. Vamos saltitando, saltando, dando saltiños. Atención, viramos de sentido, cambiamos de sentido. Aturuxo. E agora atención. Abro, pecho, estiro, codo xuntos. Abro, pecho, estiro, codo xuntos. Abro, pecho, estiro, codo xuntos. Imos na roda. Moi ben. Arriba esos brazos. Media volta. Aturuxo. Moi ben bailada esta muiñeira. Eu sei aínda outro baile. Outro baile? Sí, o pesiño. Escoitastes algunha vez o pesiño? O pesiño. O pesiño é tamén super bonito. O pesiño, pesiño. Matilde, ti que coñeces, temos? Matilde? Que mover moitos pés. No, iso será danza contemporánea, pero non é baile tradicional galego. Ti volveches un pouco tola, Matilde? Vale. O pesiño. Faise así, facemos a roda porque choran, están cansados. Contáxese agora o choro. Necesitan un pouco de aire, non? Momento choro. Momento de choro no vídeo. Tranquilidad. Tranquilidad, non pasa nada. Respiramos. Aquí xa pasou o choro e alí casi casi. Eu creo que xa podes darlle o pesiño. O pesiño, sabedes o que son os pesiños? Os pés. Que en galego sería peciño, pero aquí como se dice con seseo, pois é pesiño. Temos que ter a parella diante, Matilde. Mira. Pés, os pés, isto sí? O pé de fora da roda, vamos facer con el. Cruzamos e descruzamos. Poñemos a puntiña. Cruza e descruza. Iso. A que é moi faciliño, non? Cruza, descruza. Conseguimos facelo? Por aí, conseguimos? Cruza, descruza. Vale, un pouquiño máis rápido, porque logo vai ter así un ritmo. Poña aquí o seu peciño, moza linda, retintín o pé do meu. Retintín o pé do meu. Cando repite, non, cando ven a parte l torto l dereito, cambiamos o pé e imos saltar, vale? Agora xa, un poquiño máis arriba, brazos no aire, L torto e L dereito, e xa está, esta parte dominada, verdade? Segunda parte, tres palmas para a parella, sí? Unha, dúas, tres. Xiramos para o que está detrás e outras tres palmas. Vale, como facemos para xirar? Tres pasos. Tres pasos e tres pasos, tres palmas. Un, dous, tres. Un, dous, tres. Que tal, sáenos? Contra a parella. Non podemos mirarlle as costas, temos que sempre mirar o nariz de alguén. E por outro lado. <laughs> Aí, eso. Temos que ver sempre o nariz e os ollos de alguén. Se miramos as costas é porque estamos equivocados. Claro. Ti estás na miña posición, ti tes que ir como a min e ela ten que ir como Matilde. Sí? Ora, vira, vira. Se non viro eu, xiramos. Empezamos coa parella vale? Empezamos coa parella, cambiamos para o outro lado, vale? Bueno, terceira parte. Vamos para o medio e vamos para atrás. Para o medio levantamos os brazos ao aire e para atrás dobramos pola cintura, inclinamos o tronco e ao mesmo tempo facemos tres palmiñas. Un, dous, tres. Adiante e atrás. E a última parte é para volver a cambiar de parella, como facíamos antes no jarutiño. Cambiamos de lugar, encontramos unha parella e voltamos ao principio de todo. Coa parella, acordádesvos, coa parella temos que facer o do pé. Sí? Co pé, o pé de fora da roda. Vamos, Podemos facelo con música? Sí. Veña, vamos con música. Este é moi faciliño, moi bo de facer. Atención, empezamos co pé de fora. E o pé de abaixo. Cambiamos o pé, saltamos. Eso, moi ben. Atención, máis palmas. Para a parella e para o que está detrás. Moi ben. Parella contra parella. Atención, vamos ao medio. Un, dous, tres, un, dous, tres. Moi ben. Adiante, atrás. Adiante, arriba, abaixo, atrás. Libremente bailamos polo espacio, encontramos unha nova parella para facer o pesiño. E imos cara á roda, voltamos outra vez á roda para empezar co pesiño. Vamos coa nova parella. Facémolo. Cambio de pé, brazos arriba. Perfecto. Atención ás palmas. Para o que está detrás. Atención. Terceira parte, arriba e atrás. La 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 la. Adiante, atrás baixando. Arriba subimos e bailamos libremente movendo as pernas, a cabeza, os ombreiros, os brazos, movemos o cuiño. Encontramos unha nova parella para bailar o pesiño na roda. Atención, vamos á roda. Empeza outra vez, vamos. Moi ben. Vamos, incorpora esa roda. Cambiamos. Os brazos, vamos arriba. Saltando, veña saltando. Eso con enerxía. Palmas. Giramos. Parella contra parella. Atención, vamos ao centro. Arriba, atrás, atrás, atrás. Un, dous, tres, pausa. Un, dous, tres. Bailamos libremente polo espacio. Xa acabou. Moi ben, eu creo que xa temos que rematar. Non. Sí. Non. Unha festa como casi esta as 8. non pode rematar sin facer o que facíamos na miña terra, que é bailar unha carballesa. Unha carballesa. Non, hai que bailar arredor dun carballo. Non, non hai que bailar arredor dun carballo. Báilase na aira, ou no campo da festa, ou nunha sala así como esta, grande, xeitosa. Ademais, mal, porque aquí solo hai eucaliptos. Ademais, os carballos, cantos arderon este brao. Dáme tanta carraxe, non entendo o que está a pasar. A nosa mellor riqueza, a natureza, estámola a estragar. Eso dáme moita carraxe. Pero sabedes o que tamén me dá carraxe? Que a xente non saiba bailar a carballesa. E imos por fin a isto. Imos aprender todos a bailar a carballesa. Preparados e dispostos para a carballesa? Moi ben. Entón, na carballesa temos así uns pasos un pouco especiais. O primeiro que imos facer é como cando algún fixo entrenamentos de fútbol. Sí, que íbamos así, ibades así, non, no fútbol ese que xoga alguén. Eu non xogo fútbol, pero bueno, eu bailo carballesas. Entón, facemos así pa un lado, na roda. Así, eso é, moi ben. Facemos seis pasiños pa así, o sea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, abro xuntos e pa outro lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, abro xuntos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, abro xuntos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, abro xuntos. Si vos costa así, vades seis pa un lado, seis pa outro, como sexa. Despois temos os pasos así máis saltados, que un xa fixemos, o do pesiño, pois é o mesmo, pero na carballesa. Con un pé e co outro pé. Ah, iso xa o fixemos antes xa o do fixemos, pesiño. sí. Xa o sabemos. Outro que tamén sabemos, tacón punta. Que fixemos na Ribeirana? Pero seguido. Así, en plan bucle, seguido. Ah. Con un pé e co outro pé. Outro parecido, patada, couce. Patada, couce, patada, couce, patada, couce. Con un pé e co outro pé. E agora un de equilibrio. Atención. Pé, aquí, detrás do xeonllo. Moi ben. E agora xiramos. Moi ben. E o mesmo co outro pé. Perfecto. E logo tamén imos ir un pouco pa diante, un pouco pa atrás. Simplemente deixadevos levar. Eu vou ser a vosa guía da carballesa, vale? Pero na carballesa tamén cantamos. Na miña terra cantábamos. Como? Carballesa, carballesa, quen a soubera bailar. Os mozos do Carballal saben a repuntear. Pero como non estamos no Carballal, imos cantar. Carballesa, carballesa, quen a soubera bailar. Onde estamos? Nas Neves. Nas Neves. Neste concello das Neves saben a repuntear. Vale? Vale. Os que estades sentados tamén podedes axudarnos a cantar, eh? Como é? Vámoslo a repetir. Carballesa, carballesa, quen a soubera bailar. Neste concello das Neves saben a repuntear. Repetimos. Carballesa, Carballesa, quen a soubera bailar. Neste concello das Neves saben a repuntear. E ahora con enerxía, así con moita forza. Unha, dúas, tres, sí. Carballesa, carballesa, quen a soubera bailar. Neste concello das Neves saben a repuntear. Pois xa estamos listos para bailar a carballesa. Preparados? Corpo de carballesa. Corpo de carballesa. E deixádevos levar. Dende o Courel para o condado, unha carballesa. Outro lado. Cambio. Outro lado, cuidado con neno. Aí. Moi ben esto. Cambio de pé. Preparadas as gorxas, preparadas. Carballesa, carballesa, quen a soubera bailar. Neste concello das Neves saben a repuntear. ¡Vamos! Imos, alá. Outro lado. Preparadas as bolsas, axudádenos, eh? Imos! Carballesa, quen a soubera bailar, neste concello das Neves sábena repuntear. Imos! Pa lá, pa lá! Aquí! Atención, patada, Couce. Veña, que logo ides facer moi ben. Cambio. Preparadas as gorxas. Carballesa, quen a soubera bailar, neste concello das Neves saben a repuntear. Aturuxo! Imos! E agora o equilibrio. Moi ben. Preparada, gorxa? Carballesa, quen a soubera bailar, neste concello das Neves saben a repuntear. Aturuxo! Imos! Outro lado. Guau! Moitas grazas. Ata aquí, pois, esta homenaxe aos nosos avós que tantas cousas nos ensinaron e que non querían que as súas tradicións se perderan. E nós, que tampouco queremos que isto aconteza, compartímolas cada vez que temos ocasión e xuntámolas neste libriño, na punta do pé, onde están parte dos bailes de Xan e de Matilde. Agardamos que vos gustara o aprendido. Agardamos tamén que faledes un pouquiño máis entre vos en galego, ou gallego, ou as variantes que queirades. E que bailedes un pouquiño todos os días, porque a que nos divertimos un montón. Quen baila é máis feliz, non hai dúbida. Así que, a bailar. Abur. Abur, ata sempre. Adeus. Gracias a vos.